Estos encontros se matan normalmente con un debate o por lo menos con la intervención de los asistentes pueden formular preguntas o hacer comentarios sobre esta actuación ou sobre a problemática do patrimonio industrial, a súa recuperación, etc. Pues, si pedís a palabra, hola. Bueno, teño un pouco de medo que mellor a miña pregunta saia un pouco do guión. Perdón pola miña voz, que teño a gorxa un pouco mal. Bueno, unha pregunta para María José Caride e logo unha reflexión a raíz de todo isto para que me gustaría bastante poñer en común. Claro, a miña pregunta é sobre unha serie de proxectos, digamos que... Claro, saímos un pouco do tema da planificadora, pero está en relación, non? Unha serie de proxectos que se ten falado nos últimos anos en Vigo, preguntarle un pouco pola situación deles, ou, bueno, polo menos, bueno, debatemos tamén. Un sería o proxecto Moneo. En 2014 o alcalde dicía que, bueno, que evidentemente pola situación de crise e tal, pois non era doado, non era posible abordar ese proxecto. Como está a situación con ese proxecto? Sería compatible con este da planificadora? Porque, de feito, creo que parte do edificio que estaría volcado cara ao lado da planificadora, imagino que tamén ocuparía algunha das parcelas que se expropiarían para a realización deste proxecto. O segundo sería como está o tema do barrio do Cura, evidentemente co tema da anulación do plan xeral, as diferentes sentenzas que sufriu o proxecto, tamén me gustaría saber como vai. E logo, bueno, aquí non hai un proxecto, digamos, hai algún... bueno, proxecto máis pequeno, pero non unha cousa que abranga todo, tema da Ribeira do Berbés. Digamos, a curto, medio prazo, como vería esa a recuperación do Berbés. E isto fago por unha cuestión, e, bueno, xa saiu o tema da fachada marítima, non? Esa fachada marítima dese lado da falda do Castro, que dá, digamos, cara a parte exterior da ría, non? Algúnas das imaxes que víamos, pois, bueno, algo se pode recuperar sempre, evidentemente os recheos, o terreo gañado o mar, o asilo, pois, ten sufrido modificacións na súa volumetría original, o tema do castro arborado, non? Digamos que perdemos a noción da fortaleza. Bueno, a modo de dicir, o Jaime Garrido, por exemplo, no libro que escribí hai uns anos sobre o castro, propoñía, digamos, recuperar un pouco a imaxe da fortaleza. Pero, bueno, a miña reflexión un pouco porque todo isto creo que pode contribuir, de feito, falaba usted do tema de que existen uns espazos urbanos baleiros, uns ocos, e ademais de que sexa iso, evidentemente, un oco urbano, con todo o que iso supón para os usos e tal, creo que tamén é un oco na construcción mental de cada cidadán, que cada cidadán ten da cidade. A miña xeración aínda medrou, digamos, descoñecendo, por exemplo, en moi boa medida, o que era a zona alta do casco vello, non? Eu recordo que tardí bastantes anos, por exemplo, en descubrir que detrás do concello estaba o Castelo de San Sebastián. Por qué? Porque non... era unha zona descoñecida. De feito, eu li un artigo que publicaron no 89 Méndez Ferrín, titulado Vigo Maldito, que me gustou porque me sentí moi identificado. Era o tema de que, claro, como se abrira a Rúa Alduaya no século XIX, toda esa zona alta do casco vello quedara un pouco desatendida, esquecida, non? E vendo como estes últimos anos, pois, co labor do consorcio do casco vello, vanse recuperando, digamos, esas... non só, pois, o que son as arquitecturas, senón... E iso, dende hai uns anos, ocúpome de coñecer, non? Esa zona da cidade que durante moitos anos nin sequera estaba na miña conciencia. E pásame un pouco con isto. Eu, ás veces, digo, dicía, que é o que eu sei que existe, digamos, entre a Ribeira do Berbés e a Praza do Rei? E, claro, o único que, ao final, coñecía, porque era o único que, prácticamente o único polo que percorrera, era o Paseo de Alfonso, non? Eu que sou moi afeccionado da fotografía e dos paseos pola miña cidade, pois,
Un día collín, cheguei a Prazo do Rei e baixei até Ribeira do Berbés redescubrindo, bueno, máis ben descubrindo, porque moitas rúas, xa non digo poboadores, xa non digo peñasco, pescadores, había ruelas moi pequeniñas que non coñecía. Ao final, todo o que quero dicir con isto é que, bueno, que oxalá que abordar o tema da panificadora poida tamén levarnos a recuperación de toda unha zona da cidade que eu penso que para a cidadanía de Vigo aínda non está completamente no seu imaginario mental. Non sei se entendeu a miña reflexión. Entón, bueno, por certo, moitas grazas a todos polas vosas intervencións, o consello por esta xornada e, bueno, pois, se queredes engadir algo, pois, encantaríme. Moitas grazas. Bueno, eu con a mesma vontade de facer unha reflexión sobre o Casco Vello fundamentalmente, non? Eu creo que o Casco Vello de Vigo lle pasou o que o Casco Vello de moitas cidades, non? Que foi abandonado pouco a pouco por distintos problemas e que ao final non solamente era que non fora un espacio atractivo, sino que incluso podía chegar a ser un espacio peligroso. No Casco Vello Alto de Vigo, en particular. Por lo tanto, pues, non era frecuentado e iso facía que pues, sí, cada vez se utilizara menos, ¿no? Eu creo que hai dous elementos claves aí. Por un lado, o consorcio do Casco Vello, a intervención decidida do consorcio na compra de propiedades na súa rehabilitación con intervención pública, que, pues, para que nos fagamos unha idea, o consorcio por cada euro que inviste nunha propiedade, tanto na súa compra como na súa rehabilitación, debe recuperar aproximadamente, pois, non sei, 50 céntimos ou 60 céntimos, pero iso está facendo que moitas familias se foran a vivir o Casco Vello, que o Casco Vello tanto baixo como alto se reformara de xeito importante, inda que nos quedan todavía problemas por resolver. Neste momento, dende o Concello, estamos a piques de asinar co consorcio un convenio para a expropiación de determinadas propiedades que ven por problemas de herdeiros ou ven por outro tipo de problemas, pois desafortunadamente non é quen o consorcio de facerse coa súa propiedade e imos a axudarlle para poder expropiálas a cambio ademais de que concentra a intervención no Berbés. Entón, o Berbés é un barrio que todavía está deteriorado a día de hoxe. A verdade é que as intervencións urbanísticas que se fixeron no Berbés, na miña opinión, na creación de espacios públicos, non foron probablemente as máis axeitadas, porque a plaza do Berbés non é un sitio así como moi ameno e moi grato para estar. Pero sí é certo que agora se están a transformar. É un elemento central que é o edificio da universidade, o Centro de Idiomas da Universidade de Vigo, que se coloca en tres propiedades do Berbés que se unifican, de tal xeito que, polo tanto, vai a ser non solamente unha transformación da súa fachada, porque as fachadas xa prácticamente non existen, sino que, ademais, é un dar de forma continua actividade na Praza do Berbés, e nas rúas do Casco Baixo, do Casco Vello Baixo. Porque o Casco Vello Baixo de Vigo ten moita actividade no mediodía e a partir das 7 da tarde, porque ten moitos locales de ocio, de copas, etcétera. Pero non ten actividade continua ao longo de todo o día. Por lo tanto, vai a contribuir tamén a facelo. Do mesmo xeito, dúas instalacións públicas que se fixeron recentemente tamén dotan de contido, ademais con intervencións, algunha delas, pois, de Irisarri e Penela, moi interesantes de rehabilitación ao Casco Vello, tamén dotan de contido ese Casco Vello e de vida durante todo o día, con as centro de notificacións, etcétera. Pero ti facías unha reflexión que iba máis solo, non? Non solamente falamos dun edificio, no consorcio. O consorcio do Casco Vello neste momento creo recordar que é propietario de 4 edificios na fachada do Berbés, do cales iniciou a tramitación de, pareceme recordar, os 2 primeiros, os que están máis perto da Rúa Real. Ti non ibas ao Casco Vello Baixo porque non eres do Cristo da Victoria, porque senón irías pola Rúa Real seguindo o Cristo todos os primeiros domingos de agosto. Esa zona se está mellorando de forma notable. Eu creo que moitas desas partes a melloraron. Pero ti facías unha pregunta que central, eu o decía ao principio para falar da panificadora, que a posición tan relevante que ten pois, o antigo asilo e, polo tanto, o barrio do Cura.
A ver, no barrio do cura, tuvimos un problema derivado de anulación do plan xeral, sí, porque tiñamos unha ordenación que desafortunadamente o caerse o plan xeral, pois tamén caiu. Pero eu creo que o problema de desenvolvemento do barrio do cura non foi única e exclusivamente a anulación do plan xeral, foi un problema económico. Uns investidores que compraron unha propiedade, que chegaron un acordo cuns bancos e que desafortunadamente a crise os levou por diante. De tal xeito que entre a aprobación do plan xeral entre do ano 2008 ou que a anulación a finais do ano 2016 non hai nada. Non hai ningún movimento. Polo tanto, a crise económica afectou a esa situación. Nos entendemos que a ordenación que estaba aprobada para o barrio do cura é perfectamente replicable a día de hoxe, con algúns asustes, obviamente, como todo, e que o proxecto que en aquel momento firmou Penela, a mí en particular, me parece interesante, e, polo tanto, unha boa aposta de futuro na súa ordenación. Neste momento, pois, temos esperanzas de que ese proxecto se poda resolver en breve, porque parece que hai bastante interés en desenvolver ese proxecto. Polo tanto, temos esperanza, verdade, de que podamos ter boas novas para a cidade en breve, pero, bueno, tamén é verdade que hasta que se sean firmes, pois, manteremos as cautelas oportunas. Bueno, creo recordar que preguntabas polo barrio do cura, polo proxecto Moneo. Eu creo que é incompatible con este proxecto. Me parece que ese proxecto non é compatible coa rehabilitación integral da panificadora, porque creo que, entre outras cousas, propoñía cargalo. Non deixaba nada da panificadora, pareceme recordar, polo tanto, é incompatible con este. No casco vello están producíndose moitas alteracións que eu creo que llevan a dar vida non somente ao casco vello, sino a Vigo. Parece mentira, pero unha escaleira mecánica transformou a mobilidade da cidade. E só a tiñamos nun tramo. Entre a Porta do Sol e a Primeira República tiñamos un tramiño pequeno, pero que mellorou sustancialmente a accesibilidade á Plaza do Rei e fixo que moita xente que non iba camiñando nunca de repente comenzara a camiñar. Porque baixar é máis fácil, pero subir é francamente complicado, en algúns casos en Vigo. A continuidade desas escaleiras que está a pique de inaugurarse, pois eu creo que vai a poñer en valor todavía máis a mobilidade que se está facendo cara ao concello, cara a esa zona da cidade, dende aí cara a Camelias e cara a Castro. A peatonalización da Porta do Sol é outro elemento que vai actuar como revulsivo desa zona dinámica da cidade, donde temos que facer unha conciliación axeitada entre os usos terciarios, hosteleiros, etc., e os usos comerciais, normales e residenciais. Porque a todos nos encanta ver un casco vello dinámico e donde teñamos moitas terrazas, pero é moi difícil vivir en un entorno así, porque hai ruido, porque hai molestias. Por outra banda, pois no casco vello alto, que optamos por un modelo distinto de menos negocio de restauración e máis outro tipo de negocios, pois estamos tendo problemas para que eses negocios boten a andar. En xeral, estamos observando que, mentras dura a subvención pública que lles reduce o aluguer aproximadamente o 50%, os negocios van manténdose, pero no momento, transcurrido un plazo de 3 anos, creo recordar, no momento que esa subvención remata, pois os negocios están flaqueando e temos moitos peches, novas incorporacións, pero sin unha actividade tractora que este vertebrando ese barrio casco vello alto. Polo tanto, sí que entendemos que a panificadora, a rehabilitación da panificadora, a actividade que se pode producir ao seu carón, é unha oportunidade. Unha oportunidade tamén para revitalizar ese casco vello alto e que aquel recordo que temos de sitio inseguro e con actividades pouco lícitas, al menos oficialmente, quede relegado a un recordo. Sin embargo, ese é un sitio de convivencia que é o que todos desexamos. Bueno, así se respondían a todo, porque preguntasteis moitas cousas, pero... Outra pregunta. Hola, buenas tardes. Bueno, nada que objetar a las presentaciones, que me han parecido estupendas, y además felicitar también a la Administración por las iniciativas. Pero creo que se trata evidentemente de un proyecto desde la Administración y para la Administración, y creo que se olvida
quizás no sea el foro en este momento, tampoco era la presentación para ese motivo, que todavía es una propiedad privada. Y quería dar un poco la visión de cuál es la visión de un propietario que durante todos estos años se ha visto sometido a al menos 6 ideas distintas de la Administración en muy breve plazo de tiempo, puesto que las 5 últimas han producido desde el 2006 hasta la actualidad. Es decir, en 10-12 años ha habido 5 cambios de criterio de la Administración respecto a qué hacer con esta pieza que, digo, es de carácter privado. Con independencia de que el primer convenio urbanístico viene del año 88, siendo alcalde, si mal no recuerdo, Soto, lo cierto es que no es hasta el año 2006 cuando se aprueba el definitivo y el que está vigente a día de hoy, que es un convenio urbanístico que otorga edificabilidad lucrativa residencial al propietario del suelo, que ya lo obliga a ceder los silos, que ya lo obliga a que haya un mirador y un restaurante en la parte de arriba, si bien con una concesión a 50 años, creo recordar, que ya lo obliga a comunicar la Plaza del Rey con la parte de abajo, que ya lo obliga a ceder la plaza interior, es decir, que podíamos obtener gratuitamente parte de lo que ahora estamos obteniendo con un coste de 20 millones. Además, se preguntarán por qué no se ha ejecutado esa obra del 88 a esa fecha. En el medio estuvo González Príncipe, que quería hacer un hotel donde estaba planificadora para darle servicio al IFEBI. El IFEBI lo construyó, el hotel no se llegó a hacer. En 2006 se aprueba, como digo, el convenio, pero en el 2011 ya hay un nuevo proyecto, que es el Plan Moneo, que se carga a toda la planificadora, siendo alcalde el que lo es en la actualidad, que considera que debe protegerse absolutamente toda la pieza. Bienvenido. Pero en 2011 no pensaba lo mismo. Es más, había un centro comercial. Insisto, 2011 esa idea. En el 2013, primera modificación puntual que no llega a nacer. Según nace, pues ya se archiva en un cajón. 2016, segunda modificación puntual, que es la que ahora se va a iniciar, se supone. Esto justifica que el propietario que legítimamente adquiere un suelo con una edificabilidad otorgada por un plan general, no haya podido edificar hasta la fecha. Es que no le dejan. El resultado va a ser que no le van a comprar, que no le van a expropiar por el interés general que genera ahora esa pieza, sino que se pretende modificar el plan para hacerlo dotacional y expropiar después, cuando sus 20.000 metros cuadrados de residencial, por los que pagó un precio, valdrán cero, porque va a ser totalmente dotacional público. Entiendo que siendo este ámbito, estando dentro de un ámbito mayor, que es el PEPI del Casco Bello, se podría aprovechar la oportunidad, porque lo que no niego es el interés de esa pieza, eso no lo niego en absoluto, se podría aprovechar, planteo o pregunto, la posibilidad de modificar todo el ámbito del PEPI del Casco Bello, establecer efectivamente como dotacional esta pieza, me parece perfecto, y compensar beneficios y cargas, de modo que incluso de esa forma le vuelva a salir gratis a la ciudadanía, que no tenga que venir de nuestros impuestos ese dinero, puesto que repartiría beneficios y cargas y se compensaría con la edificabilidad restante de ese ámbito. Pero creo que no se va a hacer así. Mi pregunta es por qué se pierde esa oportunidad y si ello supone, porque imagino que será porque me dirán que es suelo urbano consolidado, si eso supone que se va a establecer una vinculación singular sobre esta pieza. Y nada más. Gracias. Bueno, sí, por alusiones. Sí, pero bueno, realmente... todo que pudo pasar y no pasó un no, tampoco es todo este encontro. Bueno, pero si me permites, bueno, sí, porque eu entendo claramente, ¿no?, que además ti que compartes con nos traballo na comisión do Plan do Ensanche, pero que a vez eres representante dos propietarios desta peza, pois obviamente eu entendo claramente que cada un respeto, que cada un legítimamente defenda os seus intereses. E o dicen sempre, e os dice a eles, tanto a Miro como a Félix, porque é certo que son dous propietarios que levan moito tempo sufrindo en moitas cousas, en moitos casos, as indefinicións da Administración. Unha Administración que leva tempo dando voltas a un proxecto sin rematar de poñer en riba da mesa un proxecto claro, un proxecto definitivo para esta peza. Eu, visto o tempo, penso que mellor, porque cada vez que miro atrás e miro os proxectos que se plantexaban, pois digo, mellor que non o pensaran moito e que non aprobaran nada. Mellor que continuemos e os estemos onde estamos. E a modificación puntual xa se iniciou, porque xa comenzou a súa tramitación ambiental, entregando os dous documentos de inicio desa decisión, que son o borrador e o documento inicial estratégico, estamos á espera da resposta da Xunta de Galicia logo do remate do período de presentación de suxerencias ou alegacións. En calquera caso, sabes que o Concello, neste caso, discrepa claramente dos propietarios
na validez dese convenio asinado supostamente no ano 2008. Perdón, no ano 2006. Nos entendemos, e así o acreditan as fichas do Plan Especial do Casco Vello, que o ámbito da planificadora non ten definición. É un oco no plan do Casco Vello. Unha tarefa pendente, unha tarefa por construir. De tal xeito, polo tanto, que non era posible pedir unha licencia sobre o mesmo. É dicir, como non estaba definido, como non estaba aprobado, non podía materializarse esa suposta edificabilidade que fai moito tempo se lle concedera a esos propietarios. E digo fai moito tempo porque tampouco está claro que esa edificabilidade poda considerarse a día de hoxe como algo, como un dato de partida. Para nada. Dende a posición da asesoría xurídica do Concello de Vigo. Eu repito, entendo que cada un lexítimamente defenda os seus intereses. Non entendo as dúbidas sobre o momento non que se pode expropiar un terreo. A administración só pode expropiar cando hai algo que lle habilita para facelo. Se algo non vai a ser público, non tenga acreditado o interese público dunha actuación, non a poda expropiar porque lle peta. Digamos, expropiamos unha casa porque de repente nos caen mal os propietarios. Expropiamos a propiedade para facer que? A administración está habilitada para facer unha actuación cando hai algo que acredita que o pode facer. En este caso, polo tanto, non é que nos queramos esperar, é que, desafortunadamente, porque xa temos os recursos para pagar a expropiación, desafortunadamente non podemos facer a expropiación ata que a modificación puntual do Plan Especial do Casco Vello nos diga que iso é dotacional público e que o método para facelo é a vía da expropiación. E, polo tanto, que nos habilite para facer esa intervención, como en outros ámbitos. Por certo, que un non pode expropiar antes de ter o proxecto apropiado para facer unha estrada. Non, ten que ter primeiro o proxecto aprobado para facer unha estrada e logo ten que declarar a roxente ocupación dos terreos e a expropiación do mesmo. Por lo tanto, na miña opinión, non há lugar a transformar todo o Casco Vello. Aquí de mes teño a representante de Patrimonio da Xunta de Galicia que diría non se pode incrementar a edificabilidade do Casco Vello de Vigo, polo tanto, non há lugar a esa compensación de cargas e beneficios fora do ámbito, senón que temos que tratar o ámbito de forma aislada. E digo, en este ámbito non tratamos solamente a panificadora. A panificadora é unha preza moi importante, claro que sí, pero ademais tratamos outras propiedades, algunhas delas do consorcio, que xa acordamos con ela, unha propiedade xa compramos porque chegamos polo precio da expropiación a un acordo cos propietarios e, polo tanto, foi un acordo entre particulares o precio da expropiación e xa fixemos. E hai pezas todavía que nos quedan para recuperar dese ámbito. Pero o documento que nos se habilita para facelo pola vía da expropiación non o temos hasta que teñamos a modificación puntual aprobada. Polo tanto, xa este intre temos que esperar. Xa o sabes, eu cos propietarios afortunadamente mantemos unha boa relación, por eso podemos visitar as súas instalacións pois cos arquitectos para ollalas. Eu entendo a súa posición, investiron moitos cartos, se levan esperando 30 anos, pero non están esperando solamente por a resolución desta situación, Le van esperando durante moito tempo porque os distintos proxectos de detalle que había, estudios de detalle que había que aprobar, pois desafortunadamente para eles non se aprobaron. E agora estamos onde estamos, non? Como decían fai un intre, bueno, pois eso, o pasado e o pasado, cando se perderon as instalacións industriais de Vigo, foi unha mágoa, eu creo que no caso da panificadora, que ben que chegamos tarde. Sí, Iago. Bueno, primeiro unha consideración. O proxecto de Moneo non é tan incompatible ou alérxico a panificadora. Non é o tema, non damos de lavar o protagonismo a Moneo e non de alexarnos do proxecto que nos ten aquí. E a mí o proxecto faltame algúns datos para poderlo entender mellor. Por que ese programa, ese preprograma do Concello? Que razóns sociológicas e formais urbanas e arquitectónicas motivan ese preprograma? E tamén me pasa que a adaptación ou complementación do programa que propón a proposta ganadora tamén o vexo sin esa justificación e análisis previo, un juicio de valor
para poder después hacer una propuesta. Por lo tanto, no entendí nada. Ni las bases del concurso, ni, por lo tanto, por lo proceso. ¿Por qué? Porque una restauración, una rehabilitación, hay que plantearla siempre que se tenga un programa bien establecido, porque restaurar o rehabilitar, sea edificado, y mucho más cuando hay una zona urbana, pues queda muy, muy incomprensible. Eso no quiere decir que sea bo, ni que sea mala que no sea bo proyecto, o que sea mala política del concello. Simplemente, disciplinadamente, parece que lle falta, que lle faltó algo, nada más. A ver, pero solamente por probablemente ti coñezas moi da mellor camín o proxecto de Moreo. A mí me parece que non é compatible, pero bueno, en calquera caso pode ter un xuízo de valor e o deixamos aí. Eu creo que temos que entender ben no momento no que estamos, non? E no momento no que o concello organiza este concurso de ideas. E para que? De algún xeito, conecta coa intervención anterior. Básicamente o que queremos aquí é ordenar o espacio. De tal xeito que cando falamos, por exemplo, de preactividades que poden instalarse usos, son actividades e usos abertos, repito. Porque o importante é como ordenamos o espacio. Como se van a organizar os edificios. Porque isto non é un programa para rehabilitar edificios. Non nos confundamos, Esta intervención, esta actuación, non ten nada que ver coa rehabilitación dos edificios. Eu non sei se unha pasarela de comunicación entre un edificio e outro vai a permanecer ou se un edificio vai a ter un altillo máis ou menos, non o sei, se vai a haber un aparcamento de plaza debaixo da rúa ou se... Non. Eso o habilitaremos a posibilidade de que exista, porque o que estamos é ordenando os espacios. É dicir, a día de hoxe, do que temos está, por un lado, que nun momento determinado, a carón da Plaza do Rei, entre a Plaza do Rei e a Rúa Santiago, se planificou que iba a haber un edificio, Concha, corríxeme se me equivoco, de 5 alturas. É dicir, vamos a pechar a Plaza do Rei. Esa é a última resolución que se tomou que afortunadamente non se materializou. Ademais, temos unhas casas, unhas vivendas de 2 plantas e baixo que están a carón da Rúa de Santiago, algunha delas en ruínas. Despois está o edificio da Xerencia, que eso merecería tamén un análisis máis detallado, porque é unha esquina ali, a verdade, é que bastante estrana. Enfrente temos todo o ámbito da panificadora, donde o último, sin chegar a probarlo, porque eso non foi ratificado polo Concello, sin chegar a probarlo, o que propoñía era conservar os silos, e todo o demais tiralo para materializar unha edificabilidade brutal nunha peza que ocupaba alo menos 4 alturas ao longo de toda a calle. Eso era que existía na orden... Nas... ...sobre a estrutura urbana formalmente solo? Non. Un estudio sociológico, desde histórico incluso, que de toda a zona, que soporta esa peza, e pregunto, cal é eso? E, polo tanto, se houbera, como se reflexionaría o proxecto e os cursantes a súa ollada nova? Isto é unha pregunta, non me faga usted unha referencia a outras cuestións que eu non pregunté. Si me permitides, vou ao tema do pouco do programa do encontro, ¿no? Donde se planteaba que un dos problemas fundamentais para a recuperación do patrimonio industrial cando perdeu a súa funcionalidade, é dicir, cando xa non se mantén a actividade industrial, está na reutilización, é dicir, como recuperamos esos edificios cando a súa funcionalidade, o uso para o que foron creados, xa non se mantén, e son uns espazos que, precisamente por esas funcións que acollían, teñen unhas condicións de deseño, forma, estruturas, configuración, bueno, que require atopar os usos adecuados para facer viable esa recuperación.
Nese sentido, hombre, un camiño como que plantea o Concello de non pechar un concurso, o sea, unha convocatoria con un programa pechado, porque precisamente a definición de usos, compatibilizando as características e a configuración dos espazos, parecía que era un punto de partida que todavía non estaba definido, ¿no? Con anterioridade. Sí. A ver, sí. Sí. No, bueno, yo simplemente hacer un matiz, ¿no? Igual hay que discutirlo en otro momento, pero a mí el proyecto de Demoneo me parece incompatible con lo que tenemos nosotros propuesto, y por otro lado me parece un proyecto malo, ¿eh? Pero eso, si quieres, Santiago, lo discutimos en cualquier otro momento, ¿no? Sí, hay unas ideas básicas que las contradicen, eso por una parte. Y luego, en lo que se refiere a la propuesta arquitectónica, lo que se explicó, hay que entenderlo casi sin uso. Hay que quedarse con la manera de generar el espacio y de ordenarlo. Eso es lo fundamental. O sea, hay cosas que en cuanto si va a estar la biblioteca en Falperra o no va a estar, eso es lo de menos. Eso no es lo fundamental. A lo mejor para ti sí, lo siento moito, pero a la hora de entender a proposta arquitectónica, una proposta urbanística, hay cuestiones que son más básicas que todo eso. Lo siento moito. ¿Qué vamos a hacer? Sí, Juan Carlos. Derecho a réplica, ¿no? Sí. Vamos a ver. Mira, ya hago y después encargar. Por supuesto que estos discursos, no sé si son post o antes, ¿no? Pero, desde luego, tiene que ser los dos. Y eso, indubitable. ¿Por qué? Porque, al fin y al cabo, arquitectura, urbanismo, ordenación del territorio, si se quiere de facto o de jure administrativo previo, tiene que tener unas referencias a la ciudadanía que está ahí. Bien, y yo pregunto, ¿qué estudios sociológicos están ahí como herramientas complementarias, que no son únicas, y yo no las escoité? Y gustaría ver si existe, ¿qué más explico? Si no existe, no pasa nada. Tan amigos, vamos a tomar después una copa. Non pasa nada, pero pregunto si asá, nada máis. Bueno, non sei se directamente estudios sociolóxicos sobre o tema concreto da planificadora hoy. O que sí é certo é que hai unha, digamos, parte crecente de plataformas cidadáns que se foron xestando e xenerando opinión a carón da planificadora. De tan xeito que a opinión da cidadanía en xeral sobre o respeto que había que manter por esta instalación industrial pasou de ser indiferente, poñamos por exemplo nos anos 80, indiferente á permanencia ou non da panificadora, a ser tremendamente exixente a día de hoxe coa preservación de ese entorno. Pero sobre todo non solamente coa preservación do entorno, senón tamén coa conectividade do casco vello, co castro e co concello. Nos, desafortunadamente para nós, obviamente, temos unha plaza do concello que é un sitio certamente hostil. E, polo tanto, é unha forma a crecente necesidade dos cidadáns de dar vida a un espacio que precisa ter vida e que no que queren desenvolver moitas actividades. E hai unha relación inmensa de plataformas, encabezada probablemente por outro Vigo e Posible, que fixeron estudios de todo tipo. Estudios sociolóxicos, estudios comparativos con outras cidades europeas, estudios de instalacións industriais, estudios, obviamente, fotográficos e reportaxes gráficos sobre o alcance contido desta intervención. E como eles, moitas outras plataformas cidadás e colectivos, por exemplo, o Colexio de Arquitectos, que contribuiu a fixar unha opinión diferente na cidadanía. É dicir, maduramos todos ao longo deste proceso, pasando de ver algo como relativamente pouco importante. Aquí vexo a José Luis Pereiro, que ademais participou no xurado de este concurso, e concordarás conmigo como cambiou e mudou a opinión da cidadanía de Vigo de algo que estaba ali, non sabíamos moi ben por que estaba, a algo que está ali e non queremos perder. E que de repente esa imaxen de fiestra caras fiestas da Praza do Concello convirtiuse en outra imaxen da cidade.
Nos pasou na cidade de Vigo con outras cousas. O principio sireno non lle gustaba a ninguén. Agora é un dos símbolos da cidade, que non queremos perder baixo ningún concepto. Bueno, pois esas, o estado de opinión muda. En este caso, moitas plataformas, a través de moitas cousas, tamén de estudios, contribuíron a facer e poñer en riba da mesa que outras usos, outras intervencións neste ámbito eran posibles. E iso levou o Concello a tomar esta decisión. Entre outras cousas, porque ademais o illamento da Plaza do Rei cara a ese casco vello era tremendo. O tratamento da Rúa de Santiago, unha rúa pois das primeiras que tivemos a cidade, pois obviamente non era o axeitado e, polo tanto, por iso se elexiu esta fórmula de intervir. Sí, eu quería agradecerlle ao Concello que fixera que fagades actividades como estas. Primeiro, porque é moi importante manter o patrimonio industrial porque é a memoria do traballo. E en Galiza, e o digo nunha cidade, hai diñeiro público invertido a esgalla en actuacións privativas e privadas de espacios pechados. En Santiago acabamos de perder un asilo na Rúa Carretas para privatizalo e convertilo nun centro de peregrinos. Con diñeiro público. E a memoria do noso patrimonio industrial é importantísimo porque temos o que temos, porque a historia de Galicia que é, e que ademais ese patrimonio industrial non sea para mirar, senón sea para usar. Por iso que vos quería preguntar, tanto ao Concello como ás persoas, á equipa, digamos, que estades toda aí, toda a equipa e máis, e ademais a mí me parece importante que seña a memoria pública que reivindique esos espacios con eses usos. O que quería decir é, se nos usos novos, que ten que ter, porque os ten que ter, vai a quedar pegada, sin rehabilitación, simplemente limpiar, como fai en Inglaterra, en outros espacios, outros países que teñen moitísima máis industria, ou incluso de todo o mundo rural, que en Galiza o valor do mundo rural está moi posto en valor, en Portugal, se o teñe moitísimo moi posto en valor como patrimonio industrial, porque tamén é traballo, vai a quedar como memoria. Memoria, é dicir, o que ali haxa, pois en Santiago estamos plantexando nun espacio industrial conseguir a turbina, que no seu día expoliaron e que sabemos que está en Cataluña, entonces esperamos recuperala, de un espacio tamén industrial importante, porque foi un proxecto de cooperativa para eliminar o monopolio da luz de unha empresa que o tiña. Esas cousas así son importantes para manter a memoria das persoas e para recuperala e para contala, porque aquilo que non se conta non se sabe, tanto a nivel escolar como a nivel de barrio. Moitas gracias. Iso posiblemente o Concello poda detallar máis, pero nos pensamos que sí que é importante que parte da planificadora este destiñada precisamente a conservar esa memoria do que foi, vale? Porque si ese edificio, que non sei se comentou o suficiente, foi tuvo unha repercusión na vida da cidade moi potente. O sea, durante moitos anos era a planificadora de toda a cidade e de toda a comarca. O sea, a presencia que tenía era brutal. Era brutal. Era a fábrica de pan, la que daba de comer a 60.000 persoas en Vigo. O sea, era como a cociña dunha casa, vale? O sea, esa é unha parte de Vigo e nós pensamos que hai que conservarlo. Sí. Bueno, a ver, todo depende tamén, vai depender un pouquiño despois dos usos definitivos que se poñan aí, non? Que tamén entendo que non teñen que ser usos definitivos, o sea, os edificios ao largo do tempo, pois as necesidades van cambiando, o edificio ten que ter esa capacidade de adaptarse, non? E noso pensamos desa maneira, non? Evidentemente pulsando sensibilidades que había en Vigo, non? Que, bueno, non é unha cidade na que vivamos, pero creo que coñecemos bastante ben, non? Bueno, o que quería decir tamén era que en canto a... Non, estou facendo unha reflexión en xeral. O sea, non... vamos a ver, o que quería decir era que o edificio, toda esa presencia que ten de maquinaria dentro, de elementos que forman parte do propio edificio, o sea, o ideal sería, na medida do posible, intentar mantelo. O sea, aí temos tornillos destos que dirixen o grano. O gran... Sí, sin fin, se chaman, sí, o día, a ingeniera. Pois, quero dicir que ese tipo de cousas, hai veces que están a unha cota
bastante superior a que podríamos necesitar para desenvolvernos, ¿no? Entón, eu entendo que non hai ningún problema porque ese tipo de cousas poidan quedar aí. A guía que veíamos do elemento este que se movía, desplazaba cos sacos colgando e tal, pues, creo que non hai ningún problema, o sea, en poder manter ese tipo de cousas, ¿no? De maneira que a xente que visite o edificio tamén sepa, teña coñecemento de que de cal era a función do edificio, ¿no? Bueno, entendo que non se debe de desvirtuar o carácter que ten o edificio, ¿no? O sea, nos de feito, cando pensamos como ubicar aos distintos programas, sempre era que a idea de ter que transformar o mínimo posible as distintas pezas do edificio, ¿no? Vale. Antes de dar perdona, un segundo, eso. Eu creo que por parte do Concello, dende logo, a vontade, aqueles elementos que podan manterse e que podan conciliarse co uso dos edificios, un exemplo claro, ese rail superior, esa maquinaria, con independencia de donde se ubique, mantelos e conservalos. Pero, ademais deso, tamén facer unha idea de recordatorio do que significou a panificadora. Se se xa con material físicamente rehabilitado ou a través de documentación gráfica que estea a disposición dos visitantes ou usuarios desas instalacións. A panificadora serviu 30.000 cartillas de racionamento en Vigo. Bueno, pois esas cousas comparto contigo que hai que recordalas, non? E, polo tanto, tamén por eses motivos se entendía unha instalación desas dimensións. Servía aos cuartéis, serviu a guerra, serviu en moitas etapas. E creo que hai que recordar como funcionaba, que facía. Tamén hai que facer algún xesto de recordar que parte da madeira dos pisos superiores do edificio central serviron para restaurar o Pazo de Castrelos, e que era unha madeira que estaba en boas condicións e hoxe está ali, e que, polo tanto, temos sinerxias entre instalacións de Vigo que son, pois neste caso, para gañar entre todos espacios para todos, non? Espacios públicos que teñan vida. Me parece imprescindible a túa idea, non? Antes de dar a... Hai unha palabra que llevo, espera un segundo. Unha pregunta en relación con isto. En que medida, ainda que quedou claro que agora mesmo as instalacións non son propiedade do Concello, sería viable ou ser posible xa identificar, catalogar ou inventariar os elementos que ali se conservan ou é imprescindible para eso agardar a que a titularidade do edificio desde o Concello non sería viable hoxe catalogar e identificar todos os elementos de todos os procesos de fabricación da panificadora que todavía se conservan. A verdade é que aí seguro que sí, ti sabes moito máis que a mí de cal é o procedimento, pero me parece que máis ou menos o procedimento de catalogación e aprobación desas listados de catálogos é semellante. Máis como a protección legal me refiro a documentalos, identificalos. No, documentalos, pois, bueno, a verdade é que nas distintas visitas que fixemos a instalación o estamos intentando facer, con independencia de que, bueno, pois obviamente a instalación non é nosa e os lexítimos propietarios de mesma, ata que teña un grado legal de protección que impida que eses elementos se sustraian de ali, pois está en todo o seu dereito de poder venderlos, transformalos, porque a día de hoxe non ten ninguna protección. Tamén é certo que por parte da propiedade eu creo que non observamos esa vontade. A propiedade a toda hora sempre observou vontade de manter a súa propiedade libre de ocupas, libre de problemas, libre de vexetación na medida do posible, mantendo pois, os requerimentos, cumprindo os requerimentos que o Concello lle ponía para evitar calquer tipo de incidencia na vía pública, dado que é unha construcción que está a carón de vías públicas pola que transita xente. Estaba ali aí un borrato. Sí, hola, buenas tardes. Bueno, yo quería primero de nada felicitar a Celso y a Jorge por sus brillantes propuestas y quería también llamar la atención sobre el éxito que este proyecto representa, que ha tenido este proyecto, del concurso de ideas como procedimiento transparente para conceder obras de la Administración. Me parece que también es importante señalarlo. Y quería rogarle a María José Caride, al Ayuntamiento, en su persona, que bueno, persevere en su empeño de conseguir que al final de todo el procedimiento el uso de todo el ámbito sea realmente público, que parece que es una cosa, es un objetivo encomiable que yo creo que merece ser apoyado.
Y también, aunque siento concentrar todas las preguntas sobre ella, me gustaría también preguntarle, a día de hoy, ¿qué planes tiene para rematar el proceso? Es decir, una vez que se haga con todo el suelo, ¿qué piensa hacer para el desarrollo del proyecto de ejecución? Bueno, Inda, desafortunadamente non estamos na fase na que ese proxecto de execución pode ser unha realidade de xeito inmediato, porque todavía estamos na tramitación da modificación do, do plan especial do Casco Vello. É certo que, a ver, estamos falando dun entorno, inda que están aquí os dous actores da modificación, porque sabedes que o concurso de Irevas levaba aparallado que eles eran os redactores da modificación do plan especial do Casco Vello. Para que non vos durmades, direi que creo que é un ámbito acotado, onde sabemos o que queremos facer e, polo tanto, os documentos para aprobación inicial deben ser resoltos de forma rápida unha vez recibida a información da Xunta. Entendo que ese proceso debería ser rápido cara a aprobación definitiva desa modificación. Non deberíamos ter atrancos. Ademais, patrimonio da Xunta non nos vai a poñer ninguna pega, o sea que non vamos a ter ningún atranco. Polo tanto, no momento que fagamos a expropiación, a nosa idea é o Concello ten a tarefa, ademais na súa obriga exclusiva, digamos no convenio que temos en borrador co Consorcio da Zona Franca, da expropiación de todos os terreos que están entre a Plaza do Rei e a Rúa Santiago. De tal xeito que ademais comenzaremos en canto eses terreos, ou esa nosa titularidade, a transformación desos terreos para configurar ese espacio público e ese canal de acceso cara a panificadora. O resto de intervención forma parte, como decía, dese convenio, donde aproximadamente 2/3 da financiación corra a cargo da Zona Franca e 1/3 a cargo do Concello, e que esa cada administración sabe que parte vai a ter que urbanizar, que parte vai a ter que rehabilitar e que parte lle toca, lle corresponde dese programa. A nosa idea é que en un plazo razoable de 3 anos teñamos, os, a partir da aprobación definitiva dese proxecto de modificación, desa modificación, teñamos a panificadora transformada. Por eso, aproximadamente, eu me situaba en ese contexto de o inicio das obras, que foi 1921, ¿no? Pois aproximadamente que o ano 2021 teñamos a panificadora aberta cara ao público. E, polo tanto, para elo, obviamente, vai haber que facer os proxectos correspondentes para a rehabilitación de cada edificio, que eso sí fará cada un de nós que lle competa un edificio en concreto. Por exemplo, se o Concello corresponde rehabilitar o edificio que dá a Rúa Falperra, o Concello encargará ese proxecto para rehabilitarlo e, polo tanto, para comenzar esas obras, o Consorcio da Zona Franca, co seu programa de actividades, definirá rehabilitación e contratará a rehabilitación do edificio central, do edificio de almacén e dos edificios dos silos, si é que así lle corresponden ese reparto, como a priori parece que vai a ser. Temos un encaixe orzamentario, tanto a Zona Franca como o Concello de Vigo para poder facelo, e, polo tanto, si non se presentan máis dificultades, que esperamos que non, pues parece que temos un programa que podemos desenvolver nun plazo razonable a partir de hoxe de 4 anos. Ben, non sei se Iago quería decir algo máis, temos que abandonar o edificio porque as 8 nos pechan e non creo que queramos quedarnos aquí. Moitas gracias, Teresa. Non é unha pregunta, polo tanto, non é para esperar unha contestación e montar polémica. No dereito dunha plataforma desta é tamén, igual que se lanzan, que veñen polo vento, ideas, digamos, de previas para poder desenvolver un traballo, non é un problema de idealización, é un problema de buscar documentos, datos, etc. E o principal documento é o documento construído que está aí a escala humum con todas as súas circunstancias. Pero tamén é ben certo unha cosa moi importante, e iso este un feito, un concepto, un criterio, unha razón de ser de que aquí, aunque non este catalogado, este edificio está en un ámbito, pero todos interviron ou intervimos cando facemos unha reflexión como se fora catalogado ou como se fora xa un elemento de patrimonio industrial sancionado. Que non está sancionado por unha administración ou por unha entidade europea, a Unión Europea ou por UNESCO, non,
está donde, donde está xente fidelizada a ese conxunto, a ese área do conxunto histórico, a ese edificio. E iso é o que vale, pero tamén é o que marca cualquera reflexión e, sobre todo, marca tamén cualquera elemento ou ferramenta administrativa urbanística que se ponga en desarrollo. Pero en este contexto hai unha cuestión moi importante. Sempre que se pense, tense que pensar de forma que sea homologada ou análoga ou similar para non perder as razóns máis importantes espaciais construídas dese elemento. Porque aquí se falou de biblioteca, de sala de restauración, de sala de música, porque había un sitio para hacer tal. Bueno, se hablaron de moitos usos que son, me parecen a mí, esos usos cando se facía antes unha restauración dun monumento, non sei que. Bueno, que se pode facer? Un centro cultural. Entonces metías este elemento. Entonces, o que queríamos, o que quería eu dicir aquí, que eso, o que ten que marcar é o propio, os usos tenos que marcar o propio historia cultural que está aí. Que esa propia historia cultural pedirá, a mellor, un uso, pero o máis principal que vai a pedir é establecer esa musealización sin caer en unha mistificación. Ben, e a veces os usos, non me imagino en unha sala de máquinas, teñamos por caso, un ejemplo, que de repente hai unha biblioteca ali, todo o mundo está cambiando o seu ambiente. Por lo tanto, a comprensión dese espacio, por moi potente que sean os restos, materiais que estén aí, van a perturbar esa vivencia e ese asunto. Por lo tanto, perdón, deixar nesta reflexión me parece que non é para incidir na política do Concello, nin siquiera para desenrolar despois as fases seguintes deste proxecto, que ganou e ganou. E hai unha, digamos, unha moral e unha ética do concursante que o concurso sempre é inapelable por os demais que se presentaron ou non se presentaron. E iso é unha cuestión. Por tanto, a mí me gusta deixar esta reflexión porque creo que debe de estar peirando polo aire, non? Bueno, esperamos todos que os usos que se implanten aí sexan perfectamente compatibles e respetuosos con a conservación do edificio e do conxunto arquitectónico e non podemos seguir. Moitas grazas a todos e esperamos vervos por aquí no noso próximo encontro que será a finais de marzo. Gracias a vos. Vale. Gracias.